É o momento no que chegaban ao Hospital Gómez Ulla de Madrid os 14 españois do barco de Antavirus. Chegan aquí tras unha operación de desembarco inédita na que participaron numerosos efectivos. O hospital é referente en enfermidades infecciosas. Analítica, PCR, toma de temperatura, toma de constantes vitales, unha exploración de todo. Un home acabou esta tarde detido en Vigo despois de baterlle a súa parella e simular relacións íntimas en pleno centro de Vigo. Chamaron a atención da veciñanza que foron os que chamaron a policía. Ao parecer, os dous estaban bébedos. É un espazo esencial para promover a cultura, sobre todo tamén das películas independientes, das grandes películas que están saindo. Únicos cines alrededor de muitísimos kilómetros de costa e nos parece fundamental ter este servizo. CEE non quere quedarse en cine. A ameaza de peche por mor das débedas da empresa que xestiona as salas desta comarca obrigou aos veciños a mobilizarse. Se iso sucedera sería o fin a máis de 20 anos de vida. Parece que de momento hai acordo para non marchar. E de cine podería ser a historia que coñeceremos no telexornal, neste telexornal, a dun mariñeiro de Cangas que descubriu tesouros como estes no fondo do mar. Sen dúbida, o mar na ría de Vigo sabe a historia. Saudos, que tal? Boas noites. Os 14 españois evacuados xa están no hospital en Madrid. A partir de agora comeza un proceso que pode durar varias semanas. Todos teñen que guardar corentena baixo un control moi estricto. Xosé Manuel Ares. Sí, era pouco antes das 4:30 da tarde cando os 14 españois, 13 pasaxeiros e un membro da tripulación chegaban a este hospital militar no barrio de Carabanchel. Chegaban en dous autobuses escoltados pola policía, entraban por esta porta principal e quedaban ingresados nunha habitación, nunha planta específica para eles, cada un na súa habitación. De momento non se vai utilizar a planta de illamento especial ou non porque ningún deles teña síntomas. Se os presentan nos próximos días, pois utilizaríase esa planta de illamento especial. O que fixeron ao chegar foi realizarlles unhas probas PCR que tamén se van a repetir nas próximas horas e van estar sometidos a controis continuos de temperatura. O que vai a durar a cuarentena por o momento non se sabe. Van estar 7 días ingresados. Nunha semana haberá unha reunión da Comisión de Saúde Pública que, en función da evolución, decida se continúan ou non ingresados. Seguindo o protocolo establecido, os 14 españois chegaron ao Gómez Ulla pouco antes das 4:30 da tarde en dous autobuses que accederon pola porta da fachada. Despois, a través dun circuito totalmente pechado, subiron nun ascensor de uso exclusivo para eles, ata os seus cuartos individuais. Todo o percorrido dentro do hospital foi desinfectado ao seu paso, para evitar calquera contacto con pacientes e persoal sanitario. Segundo o establecido no protocolo aprobado pola Comisión de Saúde Pública, fixéronselle xa as primeiras probas. Analítica, PCR, toma de temperatura, toma de constantes vitales, unha exploración de todo. Y si ninguno da síntomas permanecerán en esta planta de aislados, sin estar en contacto con nadie, solamente tendrán llamadas telemáticas con los familiares allegados. A PCR repetirase aos 7 días e mentres terán controis médicos de temperatura e outros síntomas que poidan manifestar, ademais de apoio psicolóxico telefónico. Y en función de si aparecen casos o no aparecen casos y si es positivo o es negativo, pues ya iremos tomando las diferentes vías del protocolo que están establecidas. Só se algún deles dá positivo será trasladado a esta planta 22, a unidade de illamento de alto nivel para enfermidades infecciosas de risco. A Xustiza marcou un mínimo de 7 días naturais obrigatorios de cuarentena, pero se ao longo deste tempo se detecta algún caso positivo co que tivese en contacto máis recente, establecerás un novo día cero, a partir do que volverán a estar illados. En principio nos han dicho 42 días, porque el periodo de contagio está ahí, en 42 días. Entonces, esa es la fecha, el periodo que se maneja. Lo que ocurre es que si estos pacientes dan negativo y en 7 días vuelven a dar negativo, es probable que en este caso ese periodo de cuarentena se reduzca, pero eso lo tiene que determinar los epidemiólogos. Os profesionais sanitarios aseguran que están tranquilos co ingreso porque teñen experiencia no tratamento de enfermidades infecciosas e os protocolos son rigorosos.
Pois a este hospital tamén podería ser trasladada a muller ingresada en Alacant, que estivo en contacto no avión coa vítima neerlandesa. Despois dunha primeira PCR negativa, nas próximas horas terá o resultado da segunda. Se volve dar negativa, comezará a corentena. Seguimos tamén pendentes da barcelonesa, que viaxaba tamén nese voo de KLM. Ela non manifestou ningún síntoma e onte ingresou no Hospital Clínic para agardar corentena voluntariamente. Para hoxe agardábanse os resultados da primeira PCR. O buque Ondius entraba sobre as 6 da mañá no dique do porto de Granadilla. Ás 6:30 comezaban os labores de fondeo. Todo este operativo de evacuación, complexo e sen precedentes, que afecta a 23 países, estaba xa en marcha. Ha sido un éxito el fondeo a pesar de todas las adversidades. A las 7:30 miembros de Sanidad Exterior han ido al barco y están haciendo la evaluación de los pasajeros junto con los miembros del ECDC y de la Organización Mundial de la Salud. Lo que nos transmiten es que todo el pasaje sigue asintomático. A evacuación dos pasaxeiros comezaba sobre as 9:30. Trasladaban a pasaxe en lanchas en grupos de 5 e agrupados por nacionalidades. Os primeiros en deixar o barco foron os españois que collían un avión con destino a Madrid. Tras eles saían do buque un grupo de persoas dos Países Baixos e de outras nacionalidades europeas. Varios autobuses da Unidade Militar de Emerxencias esperaban na esplanada do porto os pasaxeiros para trasladalos ata o aeroporto. A Garda Civil escoltounos no traxecto. A evacuación produciuse de xeito escalonado, sen contacto coa poboación de Tenerife e en función da disponibilidade dos avións. Estamos no solamente preparados, sino que la Organización Mundial de la Salud nos pone como ejemplo y nos pone como formadores de otros países. You have seen the operation has started and going very well. And we appreciate the coordination by Spain. O último avión sairá cara a Australia. O dispositivo remata este luns. Finalmente, o buque será trasladado ao porto de Rotterdam, nos Países Baixos. Alí será desinfectado. Na reapatrición dos pasaxeiros traballan conxuntamente 23 países. Hoxe xa despegaron 6 voos. Son os de Francia, ímolos ver agora. Neste voo, por certo, un dos pasaxeiros ten síntomas. O seguinte viaxou ao Canadá, tamén o seguinte a Gran Bretaña, a Países Baixos, onde tamén aí viaxaban de outras nacionalidades, Turquía e Irlanda. E cara aos Estados Unidos, farao en breves instantes sairá tamén ese avión. Mañá rematará operativo co envío de outro avión de Países Baixos para axudar na repatriación e o último voo en sair será cara a Australia, que se vai levar 6 pasaxeiros. E, por certo, que tamén hai un novo caso sospeitoso de antivirus na illa Tristán da Cunha, no Atlántico Sur. O paciente é un pasaxeiro do cruceiro MV Ondius que desembarcara nesa illa en abril. O exército británico levou a cabo esta operación inédita. Lanzou 2 médicos militares en paracaídas para atender a persoa infectada co virus. Tristán da Cunha, considerada unha das illas máis afastadas, só ten 2 médicos e non conta con pista de aterraxe. Os pasaxeiros británicos do cruceiro permanecerán en corentena durante 45 días ao regresar ao Reino Unido. Ben, cambiamos de asunto e de volta a Galicia. O absentismo laboral é un comportamento que afecta de maneira directa ao rendemento operativo. Esta ausencia ten un custo de 4.200 millóns de euros para Galicia, sumando aquí o impacto que ten nas empresas, na Seguridade Social e tamén no PIB. Un problema con tendencia a alza, situando a comunidade como a segunda coa maior taxa de absentismo laboral. Está case un punto e medio por riba da media estatal. E para loitar contra ese absentismo, dende a Xunta apostan polo diálogo social, tanto con empresarios como cos sindicatos. Esta semana porase en marcha mesas de grupos de traballo para adoptar medidas que permitan melloras na prevención de riscos, no benestar laboral, nas empresas e na reducción da sinistralidade. Tamén se persegue implementar mecanismos de xestión e control para evitar prolongacións innecesarias das baixas e estrategias que eviten posibles fraudes. Creo que nesos 3 aspectos todos temos capacidade para incidir, os empresarios, os sindicatos e a propia administración autonómica, tamén a estatal, e o noso que o queremos facer en Galicia é dun xeito consensuado, dun xeito dialogado, poñendo as medidas en riba da mesa, tamén escoitando as propostas dos empresarios e dos sindicatos no seo do diálogo social.
Esta semana que entra comezará a funcionar a Unidade Técnica de Apoio á Atención Primaria. Un servizo co que se busca reducir a carga de traballo dos médicos de familia. Ubicarase no Hospital Psiquiátrico de Conxo en Santiago. Arranca con 20 técnicos de saúde, pero a previsión é incrementar o persoal ata os 50 postos. Atenderán 50 chamadas diarias e poderán prescribir ou renovar a medicación para os enfermos crónicos, tramitar solicitudes de ortopedia, pedir ambulancias non urxentes ou elaborar informes de saúde. A día de hoxe, os médicos de atención primaria dedican entre un 30 e un 40% do seu tempo a trámites burocráticos. E a nivel estatal segue a folga de médicos en protesta polo Estatuto Marco do Ministerio de Sanidade. Os principais sindicatos convocaron varias xornadas de paro a finais deste mes e tamén para xuño se non se chega a un acordo. Consideran que as propostas presentadas ata o de agora polo Goberno son insuficientes. Reclaman, ademais, dun estatuto específico a implantación da xornada laboral de 35 horas, a compensación polo exceso da xornada e un modelo de xubilación flexible sen penalizacións. A un ano das municipais, o Partido Popular de Galicia segue engraxando a maquinaria. Alfonso Rueda participou este domingo nun xantar en Cuntis, con 350 afiliados e simpatizantes. Rueda receita seguir escoitando os veciños como receita para gañar máis alcaldías e reivindica o xeito de facer política dos populares galegos. Nesta España que se volveu tola, donde algúns pretenden que normalicemos disparates, como estamos vendo, que nos avergonzan a todos, que nos fan botar as mans á cabeza, e que algúns queren decir que non sabían nada, que pasaban por aí. Non, todo eso non é normal. O normal cando te dedicas aos centros públicos é o contrario. É ser riguroso, é ser honrado, é traballar e pensar en que non se pode decepcionar a xente que aposta por ti. E o próximo domingo os andaluces teñen cita electoral, unhas eleccións que chegan cun gañador, Juanma Moreno do Partido Popular, segundo apuntan as enquisas. Os socialistas non se dan por vencidos e apuran nos actos para tentar convencer os cidadáns do seu proxecto. Os gardacivis mortos cando perseguían unha narcolancha en Huelva centra o debate de socialistas e populares en plena campaña andaluza. Nuestro pesar, nuestro cariño, nuestra solidaridad a las familias de los guardias civiles fallecidos. Nadie ha perdido perdón, nadie se ha hecho cargo, han tenido la decencia de venir y acompañar a sus familias. No se puede tener menos humanidad. Recta final dunha campaña na que, segundo as enquisas, o PP con Juanma Moreno volvería a gañar as eleccións. O que queda por saber é se o conseguirá con maioría absoluta. Hagamos todo lo que tenemos que hacer desde la corrección, la cercanía, la educación, con el aval del trabajo bien hecho para ganar ampliamente estas elecciones. Montero, a que fora ministra de Sánchez e candidata dos socialistas por Andalucía, está a baixa. Din as enquisas que sacarán o peor resultado da súa historia nunha comunidade que foi durante anos un bastión socialista. Con más ilusión que nunca, aquí está el Partido Socialista de Andalucía, que es la esperanza de miles de ciudadanos y de ciudadanas. Queda unha semana, a presenza de líderes nacionais está garantida, en a que os socialistas loitarán por resistir. Pero estos 8 años le han sentado muy bien a España. Y ya les digo a la derecha que 8 años más de gobierno progresista le sentarán aún mejor a España. Aún mejor. O líder do PP agarda que os resultados acadados en Andalucía fagan reflexionar os socialistas e permitan o cambio canto antes en España. Pero los españoles no indultarán a Sánchez, no olvidarán todo el daño que han hecho a nuestro país. No lo vamos a indultar. Unhas eleccións que se lerán en clave nacional serán un ensaio do que podería pasar tras as xerais de 2027. Unhas 5.000 persoas concentráronse en Salamanca para pedir máis e mellores conexións ferroviarias para a cidade, especialmente con Portugal e Madrid. Consideran inaceptable a situación actual dos enlaces de trens despois da supresión da conexión con Barcelona. A convocatoria estivo respaldada por institucións, partidos políticos e pola sociedade civil e contou co apoio do presidente en funcións da Junta de Castela e León, Alfonso Fernández Mañueco. Ben, a Policía Local de Vigo tivo que intervir nunha céntrica rúa da cidade por un altercado entre unha parella. Nun primeiro momento, as testemunhas creron que estaba mantendo unha relación sexual no medio da beiravía, pero, Andrea Otero, a situación era bastante distinta. Contanos.
Sí, pois o home foi detido en estado de embriaguez tras agredir a súa parelleta mentras simular manter relacións sexuais con ela na rúa. Todo corría onte a plena luz do día contra as 12 da mañá nesta céntrica rúa de Pontevedra, en Vigo, cando ambos os dous se atopaban pelexando, tamén tirando botellas de vidro na beira rúa, e cando o home comezou a darlle puñadas a ela. Agora sabemos que ese home foi detido pola policía e que está sendo investigado por un delito de violencia de xénero. E a Garda Civil vende facer público un operativo acontecido hai unha semana en Carballo e que se saldou coa detención de 5 persoas. Segundo a información difundida polo Corpo Armado, e que non recolle o motivo da operación, no despregamento interviron efectivos da Unidade de Seguridade Cidadá da Benemérita que se encargaron do asalto táctico nunha vivenda no centro da vila carballesa. Ademais de proceder ao traslado dos detidos, os axentes tamén recopilaron varias caixas con documentación froito do rexistro do inmoble. A operación aconteceu o pasado 2 de maio. E no barrio compostelán da Almáciga, 3 homes deronlle unha brutal malleira a outro, a plena luz do día. Ten máis datos Iria Soengas. Sí, David, foi contra as 12:30 do mediodía do sábado nesta Rúa de Touro, a plena vista de todos os que pasaban por aquí. As imaxes da malleira difundíronse a través das redes sociales e amosan como 3 homes comezan a golpear a vítima ata que caeu o chan, e ainda así siguen dándolle patadas e puñadas. O home despois conseguiu zafarse dos seus agresores, que o volveron derrubar a golpes e logo fuxiron. Din os veciños que este tipo de incidentes é habitual na zona e aseguran estar fartos de ter que convivir con tanta inseguridade. Moitas grazas, Siria. A Policía Nacional investiga tamén a morte dunha muller nun edificio de Oviedo. O cadáver foi localizado no ascensor do edificio no que vivía, no centro da cidade. O achado produciuse a primeira hora deste sábado, despois de que un veciño alertase os servizos de emerxencia. As primeiras pesquisas apuntan a que non foi unha morte violenta. Con todo, a investigación segue aberta á espera do resultado da autopsia. E presten atención á protagonista da nosa seguinte historia. Esta pequena que acaba de nacer, están a vendo agora mesmo, chámase Clara, e as súas presas por velo mundo non deixaron que a súa nai chegase ao hospital. Tivo que parar o coche na beiravía da autovía A4 en Madrid e ali mesmo dar a luz. Os sanitarios chegaron despois e comprobaron que tanto a nai como a pequena estaban perfectamente. Sí, la niña Clara. Ben, pómolo foco agora nos accidentes con peatóns, porque Galicia é a comunidade coa maior taxa nestes atropelos. Así tamén o reafirman os datos. Nos últimos 10 anos faleceron máis de 140 persoas en vías interurbanas na última década. E algo que chama máis atención, máis da metade ocorreron na provincia da Coruña. Por iso, a DXT inicia unha campaña especial pensando nos usuarios máis vulnerables. Demetrio Morenza, quenes son? Pois son os peóns, os ciclistas e os motoristas. Para que nos fagamos unha idea, no que levamos deste ano 2026 en Galicia, o 46% das víctimas mortais nas estradas pertencen a este colectivo de persoas máis vulnerables. 10 peóns e un motorista faleceron nestes casi 5 meses. Por iso a DXT leva a cabo esta campaña tan só na nosa comunidade autónoma. Empezará mañá, desenvolverase ata o próximo domingo, e os axentes de tráfico intentarán concienciarnos a todos os peóns que usemos prendas como a esta, que nos poden salvar a vida, xa que fan que os condutores nos poidan ver cando hai pouca luz en estradas ou en vías menos iluminadas, pero tamén que os ciclistas e os motoristas utilicen os cascos e tamén leven as prendas acordes aos vehículos no que van circulando. E os condutores que nos concienciemos tamén e extrememos as medidas de precaución a hora de circular por vías que intuímos que son máis perigosas, nas que podemos atopar con paseantes. Así que unha campaña, como dicíamos, para concienciarnos todos e rebaixar ese número de víctimas mortais que, como dicíamos, no que levamos de ano 10 peóns e un motorista xa perderon a vida. Moitas grazas, Demetrio. E continuamos falando de estradas, porque tamén teñen problemas de tráfico os veciños da rúa Merced a Coruña. Fartos de ver circular os coches con exceso de velocidade, decidiron iniciar unha campaña propia, e xa verán, estén atentos, para convidar os condutores a levantar o pé do acelerador. Os límites están claros, pero moitos condutores fan caso omiso. Pasan por aquí demasiado rápido. Miña nai é moi maior e cada vez que ten que cruzar o paso de peatóns, pois o pasamos un poquinho mal, la verdad. Algo hay que hacer, sobre todo esta esquina que es ciega, vienen doblando también de acá de la otra calle y efectivamente muchas veces tenés que tener mucho cuidado para cruzar, que no pasa en otras calles.
Vendo que os sinais de tráfico convencionais non bastaban, os veciños utilizaron dúas árbores como soporte para uns cartéis de feitura caseira nos que, sen perder o humor, piden o máis básico, respeto. Situáronos nas marxes dun paso de peóns especialmente conflitivo, nunha zona moi transitada entre semana, na ruta cara a varias escolas e moi próxima a un club deportivo. Creo que son algo difíciles de ver. O máis importante creo que é poñer moitas señais, máis así de color branca, para que se den conta, máis resaltos. A lo mejor frenan para poder leerlos, o sea... Hai quen cuestiona o poder disuasorio dos cartéis e pide pasar das boas palabras á acción. Nada, que non se van a enterar. Aquí o único que nos enteramos é se nos meten multas ou se nos pilla un radar, así de claro. Es penoso. Lo que tienen que poner sería un radar y aplicarse estrictamente la velocidad y poner multas. Solucións rigorosas para un problema de seguridade vial que levan meses denunciando. En Laraño, a maleza invade a vía pública poñendo en perigo a peóns e automobilistas nunha das parroquias do rural de Santiago. Dende a Asociación de Veciños piden que o Concello e os particulares se poñan mans á obra. Nas inmediacións da igrexa de Laraño, unha das parroquias do rural de Santiago, a maleza invade a estrada pola que circulan coches e peóns. Mais dun veciño xa ten levado algún susto pola falta de visibilidade e de espazo. Faría unha mensaxe xeral que aos particulares que temos que desbrozar nosas parcelas porque é seguridade para a xente, para a circulación e tamén as administracións teñen que implicarse e facer o seu traballo tamén. Teñen noticias de que a empresa encargada das rozas polo Concello vai empezar a traballar dentro dunha semana, pero opinan que xa é tarde dabondo. Agora chove, pero tal cantidade de maleza con tempo seco pode supoñer un risco alto de incendio. Falta de previsión, porque se no rural de Santiago somos 21 parroquia e cada parroquia leva 3-4 días, se a nos empezamos ahora en maio, cando a última vai chegar a case a finales de xuño. Penso que é bastante peligroso que cheguen esas fechas sin haber desbrozado na súa parroquia. E que dicir da colocación dos contedores de lixo, tamén rodeados de malas ervas. Non é comprensible que a xente para botar o lixo nos contenedores teña que entrar por medio da maleza. É unha falta de limpeza ou de previsión por parte do Concello e manter isto en condicións para que a xente poda utilizar os contenedores. Siempre nos ha encantado el cine. Fai moitos anos que temos o cine e estas cousas non se poden perder porque xa non se recuperan. Pero non podemos dejar que se cierre un cine aquí. Pois é que dende hai un tempo a ameaza de peche sobrevoa os cines do centro comercial de Cee. Todo por mor das débedas da empresa que o xestiona. Futuro incerto que activou unha campaña veciñal para evitar o final das únicas salas que quedan na comarca. A consigna era encher as salas e a resposta foi masiva. Somos como un dos únicos cines alrededor de moitísimos kilómetros de costa e nos parece fundamental ter este servizo nunha vila como esta que ademais proporciona servizo a moitísimas outras vilas. É un espazo esencial para promover a cultura, sobre todo tamén das películas independientes, das grandes películas que están saindo e ao final é un espazo onde dar voz á cultura tamén e que peche pois sería unha desgraza para o pobo, pero para tamén a comarca. O cine é un ritual de luces ausentes e miradas compartidas, unha experiencia ao tempo íntima e colectiva que Cee quere conservar. As colas obrigaron a atrasar o inicio da primeira proxección da tarde. Fai moitos anos que temos o cine e estas cousas non se poden perder porque xa non se recuperan. Entón, bueno, parecenos moi importante que non se marche. Siempre nos ha encantado el cine y la verdad es que ahora entre las plataformas y las historias ha hecho mucho daño, pero no podemos dejar que se cierre un cine aquí. Y además más que es que hasta Carballo no hay otras salas de cine. Débedas coa comunidade de propietarios do centro comercial están detrás da ameaza de peche. O Concello traballa para que os proxectores dos cines Xunqueira non se apaguen. O cine vai continuar, pero bueno, hai que xurídicamente hai que atalo mellor para que esa continuidade sea máis estable durante o tempo, pero nun principio xa hai un acordo co representante dos cines. 3 salas, 600 butacas e máis de 20 anos de estreas cinematográficas. Así arrincaba a sesión das 5:30 no Xunqueira. Neste inicio, case non fai falla nin decir o título do filme.
O bello soño de sacar tesouros do fondo do mar acaba de cumprirse para un mariñeiro galego. No rastro da vieira do seu barco viñan pezas de louza de fins do século XIX co distintivo do seu fabricante. Unha baixela incompleta de Picman La Cartuja e moitas incógnitas. Eligio Ferradas, o patrón da embarcación Morriña 2, no primeiro día autorizado para a captura de vieira deste ano, despois de máis de 20 anos sen estar permitido, subiu no rastro varias pezas de louza que foi apilando. Xa en terra, a súa muller fixo varias consultas en foros de internet, despois de fotografar os debuxos dos pratos e das fontes se deu cunha firma. Eran, sen dúbida, baixeras de Picman, vinculada á Cartuja sevillana e á compañía navieira Nordeuscher, e podían ter máis de 100 anos. Eligio que non quere vender porque sente que el agora ten na súa casa un pequeno pedazo de historia. Segue preguntándose por que de repente afloraron tantas pezas e de onde proveñen. Sobre a coberta do Morriña 2, Eligio pon a mesa coa louza que sacou da enseada de Rande, ao sur da illa de San Simón. O seu tesouro leva asinatura, Picman La Cartuja, que fabrica baixeras dende 1841, o logo da navieira Nordeuscher Lloyd, de 1857, e 3 pezas co selo de Vapores Correos de 1861, cando o Correo Postal de América entraba a España por Vigo, e varios cubertos de alpaca. Un lance, viña algo, outro lance, outra cousa distinta, outro lance, e ao final empeza xunta, e chama a atención un pouco, aparte empezan a vir eses escudos estranxeiros, e claro, depois chegas a terra, outro compañeiro, pois mira, pois eu tamén topei isto, e o outro, pois eu topei unha botella, ou eu topei... Diste, pois algo raro ten que haber aquí, porque isto non é normal. Isto comezou o 30 de marzo, cando despois de 20 anos, 6 embarcacións volveron a vieira á zona 3. A ansia de saber quen usou e cando toda esta louza está na cabeza do patrón, porque nunca aparecera nada ata agora. Antiguamente, meu pai traballou moito por aí arriba e nunca topou semejante cantidad de material deste. A ver se vai haber algo no fondo, un tipo baúl ou un tipo cofre que estaba cheo de todo isto e ao mellor o pasarlle por encima co rastro rompeu e iso esparceuse e todo. Isto se data deses anos, a ver, son moitos anos, non é unha cousa que foi antes de ayer. A ver, económicamente non sei o que pode valer isto, se ten algún tipo de valor, si sí, si no. Pero mira, polo menos para min quédame de recuerdo, sei que teño polo menos na casa un pedeciño de historia. A certeza, porque as correntes non permiten baixar mergulladores, por agora ninguén as ten. Eligio a súa muller len hoxe moito da historia de Rande para saber. Agora andan na teoría de que o tesouro, as baixelas incompletas, poden vir dun barco alemán que botou 2 anos fondeado en San Simón para abastecer de combustible os seus submarinos na Primeira Guerra Mundial. Canta historia. E viaxamos agora do mar ao ceo, porque este é un destino Starlight referente do astroturismo galego. O Concello Ourensán da Veiga prepárase para vivir un dos acontecementos astronómicos máis impactantes do século, a eclipse solar total. No Centro Astronómico de Trevinca organizan hoxe unha xornada divulgativa, porque queren que o vindeiro 12 de agosto sexa un evento seguro para os visitantes que agardan a zona. A Veiga, en plena serra de Trevinca, a 1.300 metros de altitude, será un dos lugares privilexiados en Galicia para observar a eclipse solar do 12 de agosto, e xa levan meses preparándose para a chegada de visitantes. O talleres obradoiros onde a xente pode acudir para aprender que é unha eclipse total de sol, como se debe observar. En este caso, pues estamos no Concello da Veiga, que é un dos lugares onde se vai ver total a eclipse dentro de Galicia. É un dos poucos da provincia de Ourense onde se poderá ver total. A Veiga é un referente absoluto no norte de España e, por suposto, en Galicia do astroturismo, co cal, evidentemente, este eclipse é unha oportunidade máis, en este caso, genial, extraordinaria, para conocer un concello magnífico como o noso, non? As reservas levan meses xa completas, con turistas que chegan de España, tamén de países como Francia e Alemaña. Non en toda Galicia se poderá ver a eclipse total ao 100%, e os expertos destacan que a diferencia entre velo parcial ao 99% ou total cambia. Un total non é que sexa un pouquiño máis, é un fenómeno completamente diferente. O total se fai prácticamente de noite, se ven as estrelas, se ve a coroa solar, sensación antinatural, sobrenatural. É algo abraiante. No Centro Astronómico de Trevinca recomendan planificar a observación e facelo con seguridade, porque ver un eclipse total ao aire libre é unha experiencia única. O próximo eclipse total que toque Galicia será no ano 2180, será na zona máis ao norte de Galicia, sobre todo na zona mariña. 2180 penso que non vamos a estar, así que esta é a ocasión perfecta.
Un fenómeno excepcional e irrepetible agás que se viaxa arredor do planeta Terra. E a Veiga será a porta de entrada da eclipse en Galicia, unha coincidencia cósmica que tamén cadra canda a noite das Perseidas. E como axuda para formar os astrónomos do futuro, a Xunta ofrece aos centros escolares un programa de actividades sobre astronomía e exploración do ceo que vai permitir acreditar ao alumnado como guías escolares do eclipse solar do próximo mes de agosto. Para obter o certificado, os estudantes recibirán formación sobre este fenómeno e terán que pasar varias probas relacionadas co ámbito da astronomía, coas que conseguirán un carné que os acredita como guías e unhas gafas de observación segura. Por certo, xa saben que a Televisión de Galicia está preparando toda unha programación especial para ese día. E imos con máis cousas, porque a guía ilustrada do Entroido Galego acada o Premio Follas Novas 2026 como mellor iniciativa bibliográfica. A obra dos autores Xavier Domínguez, Eva de Evan e a ilustradora Iria Prol está editado por Xerais. Este premio recoñece un proxecto que combina a divulgación cultural, o cuidado estético e a vocación pedagóxica sobre o patrimonio material galego, como son as celebracións do Entroido. A primeira guía ilustrada do Entroido Galego editada este ano por Xerais conseguiu o premio Follas Novas á mellor iniciativa bibliográfica. Con vocación pedagóxica detrás deste proxecto están os autores Alba de Evan e Xavier Domínguez, maila ilustradora Iria Prol. Con estas ilustracións dirixido especificamente para a cativada non había nada, entón realmente sí, é o primeiro que temos sobre o Entroido e a verdade é que foi un traballo moi satisfactorio e mellor pois tamén haber conseguido o premio, claro. Un premio organizado dende a Federación de Libreiros, a Asociación de Editores e a de Escritores en Lingua Galega. Entón que compañeros escritores e editores pois que apostaran polo noso proxecto, pois bueno, pois si cabe, pois nos enorgullece un poquinho máis. A obra propón unha atractiva viaxe polos entroidos máis representativos de Galicia explicando as súas orixes, personaxes e particularidades. Están recollidos máis de 40 entroidos de toda Galicia, inda que sí que hai recopilados ata 180 entroidos en toda Galicia. No século XIII en Ramirás, o Alfonso X Sabio, hai uns escritos aí no Castelo de Monterrey, en Berín, no que fala dun entroido. E aínda queda moito por descubrir das diferentes celebracións do Entroido Galego. Ainda pode haber unha segunda parte, unha terceira, incluso unha enciclopedia. Un libro coidado que achega a pequenos e a maiores o patrimonio inmaterial de Galicia como é a festa do Entroido e que axuda a preservar e difundir a cultura propia. As condicións meteorolóxicas destas xornadas propiciaron a captación en Ribadeo dun fenómeno pouco habitual en Galicia. É esta que van ver, unha tuba que emerxe con forma de columna ou funil da base dunha nube, cumulonimbus. Fórmase en condicións de moita humidade e inestabilidade atmosférica. A súa observación é un inicio de alerta. Se chega a tocar terra ou mar, convértese nun tornado ou nunha tromba mariña. Pois o que puido ser e non foi, porque, como dicíamos, se toca a terra convértese nun tornado. En Galicia é complicado que os podamos ver, é case mellor, porque son dos fenómenos meteorolóxicos máis destructivos. Onde si está máis habituados a eles é nos Estados Unidos. Alí poden recorrer centos de kilómetros e esnaquizar vilas por completo. Imaxes pois que son da devastación. Aquí hoxe queremos darlle pois unha volta, porque seguro que a moitos de vostedes lle recorda ao inicio dunha viaxe, e a música que están a escoitar é unha pista. Porque estamos a falar do tornado que é o elemento clave, o inicio dunha viaxe máxica que fixo Dorothy en 1939. Unha expedición fantástica para descubrir valores como a amizade ou a identidade. Agora tamén se pode sentir ese traxecto en primeira persoa, ollo. Estas imaxes son da experiencia inmersiva que crearon coa axuda da inteligencia artificial varias produtoras en Las Vegas, nos Estados Unidos. Que fermoso filme e que importantes son todos eses valores. Moitísimas grazas por acompañarnos durante este telexornal, tamén durante toda a fin de semana. E agora o que tocan son os deportes, porque imos analizar, Irene, os números do Celta. Sí, uns números que son abraiantes lonxe de Balaídos, que meten o equipo vigués na pelexa pola quinta praza, a que dá acceso á Liga de Campións. E repasaremos tamén a final da Copa da Raíña de balonmán, que perdeu o Mecalia a Atlético Guardés. Malia a derrota, non faltou o apoio da súa afección. Uns segundos, estamos con todo isto e máis.